Bueno, pois, moitísimas grazas pola vosa presenza outro día máis nesta rolda de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, onde quero presentarvos novos investimentos para que esta provincia siga avanzando. En concreto, nesta Xunta de Goberno mobilizamos 5,4 millóns de euros para cultura, infraestructuras deportivas, estradas provinciais e investimentos en concellos. O detalle, 140.000 euros para infraestructuras deportivas no Grove, 2,1 millón de euros para que 21 concellos realicen investimentos e afronten gasto ao beiro do Plan máis provincia e 3,1 millóns de euros para 2 proxectos en estradas provinciais. En concreto, 1,3 millóns para a obra de mellora peonil na estrada provincial EP 1002 en Cangas do Morrazo e 1,8 millóns de euros para obras de seguridade viaria na estrada provincial EP 01 en Poio. E logo, pois, fora da Xunta de Goberno, vos detallarei o calendario dos vindeiros encontros veciñais máis Convivir, unha iniciativa que tuvo un enorme éxito o ano pasado, que foi quen de congregar a máis de 4.000 persoas en distintos puntos da provincia, e falaremos tamén de importantes medidas que vamos a financiar con cargo á modificación de crédito que se someterá ao pleno do vindeiro venres. E comenzamos falando de deporte, concretamente dos novos recursos que aprobamos do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas e que fai que aprobemos 140.000 euros para que o Grove acondicione o campo de fútbol de Lampáns. Este é un investimento que xa anunciou esta semana o deputado Marcos Guisasola e é unha actuación que vai a consistir en repoñer a zona de xogo, retirando o céspede artificial que hai na actualidade e instalando un novo con mellores prestacións, lóxicamente con todos os certificados medioambientais. Así que avanzamos, como cada semana, na mellora dos equipamentos, das infraestructuras deportivas da provincia, cun plan dotado con 8 millóns de euros, o doble co ano pasado, e que está a provocar que vayamos no camiño de modernizar as instalacións deportivas como nunca antes se fixera na provincia. E logo, seguimos ahora falando de Plan máis provincia, como todas as semanas, e aquí os recursos desta semana ascenden aos 2 millóns de euros, para que 21 concellos realicen investimentos e afronten gasto corrente ao abeiro das dúas primeiras liñas deste plan. 1,8 millóns de euros para que a illa de Arousa, Alama, Campo Lameiro, Catoira, Forcarei, Mondariz, Moraña, O Porriño, Oia, Pazos de Borbén, Fornelos de Montes, Ponte Caldelas, Redondela, Silleda, Soutomaior, Vilagarcía e Vilaboa desenvolvan proxectos ao abeiro da liña 1, que é a de investimentos. E ao abeiro da liña 2, a de gasto corrente, 360.000 euros para que a Estrada, Campo Lameiro, Cangas, Pontecesures e Vila de Cruces afronten ese gasto. Así que avanzamos unha semana máis no reparto de fondos do Plan máis provincia, dotado con 48,2 millóns de euros e que leva distribuídos xa 32 millóns de euros, distribuídos entre os concellos de menos de 50.000 habitantes. E en canto ás estradas provinciais, quero falarlles de dous proxectos que desenvolvemos nos concellos de Cangas e Poio. Por unha banda, aprobamos o expediente para contratar as obras de mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 1002 a Madalena Aldán, en Cangas, por un importe de 1,3 millóns de euros. E trátase dun proxecto que se desenvolve a través dun convenio que asinamos no seu día co Concello de Cangas, onde a Diputación vai a chegar ao 80% do financiamento, 1 millón de euros, e o 20% restante o fará o Concello, preto de 300.000 euros. Con esta obra vanse a mellorar as condicións de seguridade e a mobilidade dos peóns e dos vehículos nun treito de 850 metros desta estrada, onde se vai a construir unha senda peonil, habilitar zonas de convivencia e vanse a mellorar os servicios afectados pola execución destas obras. No caso do Concello de Poio, pois aprobamos o convenio
co Concello de Poio para desenvolver obras de mellora de seguridade viaria na senda peonil na estrada provincial EP 0601 Porto Santo Campelo cun orzamento de 1,8 millóns de euros. E é un proxecto que desenvolve a Diputación tamén en colaboración co Concello. A Diputación achega o 80% dos fondos, é dicir, 1,46 millóns de euros, e o restante, 360.000 euros, o 20%, o Concello de Poio. Imos actuar nun tramo de 1,1 kilómetros de distancia, no que se vai a construir unha senda peonil con formigón coloreado na marxe dereita da estrada, vais a implantar unha zona de convivencia e logo vanse a executar muros de sotamento da estrada, crearánse plazas de estacionamento, vais a mellorar o sistema de drenaxe da estrada e renovarse a iluminación pública. E xa logo, como vos dicía ao principio, como asuntos fora da Xunta de Goberno, pois quero aproveitarvos para falar dun programa que tuvo un enorme éxito no 2024, o Máis Convivir, porque hoxe quero anunciar que imos a poñer en marcha a segunda edición, coa que vamos a chegarnos ata 13 concellos da provincia entre os meses de maio e novembro. Como recordaredes, son unhas xornadas que puxemos e diriximos hacia o movimento asociativo da provincia de Pontevedra, porque queremos estar ao seu carón, porque xuntos da man é a maneira de construir unha provincia, e iso é o que queremos e vamos a loitar, e queremos poñer en valor pois o movimento asociativo. O ano pasado disfrutaron deste programa máis de 4.000 persoas que levamos a 7 concellos da provincia, chegou a todos os recunchos e tivo unha moi boa resposta veciñal, por iso lle vamos a dar continuidade. E agora, no ano 2025, o primeiro encontro terá lugar en Fornelos de Montes e será o sábado 31 de maio na Casa Cultural de San Adrián de Calvos. E continuarán con Redondela, Salceda de Caselas, Alama, Baiona, Rodeiro, Gondomar, Pontevedra, Ribadumia, Bueu, Oia, Barro e Tui. Son xornadas que de carácter eminentemente lúdico, pero tamén formativo, onde ali os asistentes poderán disfrutar de cursos de primeiros auxilios, de risoterapia, nutrición, gimnasia, clases de zumba ou bailes de salón. En fin, un programa para seguir demostrando que contamos con todo o movimento veciñal para seguir dinamizando a provincia de Pontevedra. E logo, xa outra cuestión que ten que ver co pleno que se vai a celebrar o próximo venres 30 de maio, porque vamos a facer unha modificación de crédito por un importe de 9,1 millóns de euros para reforzar políticas clave para a Diputación de Pontevedra e dar apoio a iniciativas de todo tipo, culturais, deportivas, educativas, pero que todas comparten un denominador común, son estratégicas para a Diputación. É por iso que iremos detallándovolas a continuación dos días, pero eu vadesme a permitir que me pare especialmente en dúas. E a primeira é que, grazas a esta estabilidade política que hai no Goberno da Diputación, imos duplicar o orzamento para atender a enorme acollida que están a ter as axudas que habilitamos para asociacións de veciños e de mulleres rurais e para as comunidades de usuarios de augas que forman parte dos nosos plans de acción comunitaria. E, inicialmente, no orzamento, fixemos unha previsión de 2,4 millóns de euros. Agora, nesta modificación, incrementamos en 2,6 millóns de euros. Por lo tanto, 5 millóns de euros son os que vamos a poñer a disposición das asociacións de veciños e mulleres rurais e as comunidades de usuarios de auga. Isto é para tratar de atender o maior número posible de solicitudes formuladas, donde no ano 25 houve un total de 752. Así que as axudas a asociacións veciñais e mulleres rurais pasan de contar cun orzamento de 1,15 a 2,3 millóns de euros. No caso das comunidades de usuarios de auga, o mesmo, de 1,15 millóns de euros a 2,3. E logo, un novo programa que habilitamos este ano, que é a de legalización das traídas, o programa Novacua,
cuadriplicamos o orzamento. De 100.000 pasamos a 400.000. E logo, outra modificación da que quería facer mención porque beneficia directamente a cidade de Pontevedra, é unha modificación que irá incluída a aprobación dunha axuda directa para colaborar na organización do Triatlón Multisport 2025. Unha axuda que corresponde á política provincial de apoio a todo o que son os eventos deportivos e tamén a vontade do vicepresidente Rafa Domínguez de poñer o foco nas miradas desta cidade, e eso, pois, por exemplo, con proxectos como a Bienal, e que foi comunicada no caso do triatlón por semanas atrás. E digo isto porque eu quero amosar a miña incredulidade ante as declaracións feitas onte polo señor Lores, poñendo en dúbida o que teóricamente debería saber. E digo, en teoría, porque aquí hai unha de dúas. Oye, se o goberno non compartiu a información co señor Lores, pois non é un problema de Diputación, é un problema interno. E logo, si compartiu a información, e, polo tanto, o alcalde coñecía eso e formula estas acusacións, pois está claro que o señor Lores está máis preocupado polo vicepresidente Rafa Domínguez que polo triatlón. Dito isto, nós pois seguimos atendendo o importante, e non é outra cousa que os pontevedreses, e seguimos, por suposto, tendendo a man con todos os concellos da provincia e, por suposto, tamén co de Pontevedra. Eu, pola miña parte, era o que tiña a ben trasladarvos, e non sei se queredes formular algunha pregunta ou... Mira, aquí hai a cuestión do triatlón, que é unha proba que sempre apoiamos desde a Diputación e que nós tamén pola filosofía desos grandes eventos deportivos probamos a seguir. Se lle trasladou que íbamos cunha colaboración de 100.000 euros, ademais de que teñen 2,5 millóns de euros por parte da Diputación que poden destinar a iso, que podrían cubrir a totalidade do triatlón. E non só eso, porque iso é público. O señor Mosquera forma parte desta corporación, houve unha convocatoria das comisións informativas a principio de semana onde consta expresamente o apoio dos 100.000 euros e que, claro, que faga estas declaracións, eu solo se me pode ocurrir un motivo, que este máis preocupado por Rafa Domínguez que polo triatlón. Bueno, eu aos números me remito. Ademais, é curioso porque piden actualizacións do IPC. E cando estiveron eles gobernando aquí durante 8 anos, non houve ningunha solicitude de actualización de IPC. E se dan tamén, é curioso, que o Concello de Vigo manifeste eso cando aos feitos me remito, a Diputación nunca tanto investiu en Vigo. Falamos de que ainda non levamos 2 anos 30 millóns de euros. 30 millóns de euros en investimentos como poden ser os 13 millóns de euros na grada que se está a construir en Balaídos, a adquisición do Cine Fraga con case 5 millóns, un tema preocupante que Vigo estaba a perder 6 millóns de euros porque tiñan un plazo para executar uns proxectos e chegou o momento a ese plazo onde os proxectos non estaban nin feitos. Eso conlevou un esforzo da vicepresidenta Luisa Sánchez con os servicios internos da Diputación para poder rescatar esos 6 millóns. Eu creo que calquera sabedes do que falo, se tes un plazo para executar unha subvención, hasta eles mesmos se marcaron os plazos, porque estaban gobernando aquí, se deron prórrogas e non o executan, pois ten un problema. Digo isto porque son moitos millóns de euros. A maiores, os 5 millóns de euros que lle trasladamos. Caso de Pontevedra, e dende Lienzo, achegamos 2,5 millóns de euros, estamos participando en actividades co Concello colaborando en infraestructuras provinciais. Enseguida vai a comenzar en Tomeza e logo proxectos como a Bienal, que redunda
na cidade de Pontevedra, proxecto de Santa Clara, en definitiva, que eu isto non o deixo máis que nun derivado dun certo nerviosismo que poida haber, nada máis. Os 2,5 se refire ao convenio Co Concello. Os que temos para as cidades, fora do que é o máis provincia. A súa exposición, presidente, entendemos que a petición de Mosquera de retirar a Rafa Domínguez do Consello de Pontevedra queda denegada, non? Home, vamos a ver, que o alcalde me pida a min que retire polo bo traballo que está facendo Rafa Domínguez cando leva ainda non 2 anos, eu creo que Lores o que tiña que facer ao mellor era retirar a Mosquera cando estivo aquí durante 8 anos e non fixo absolutamente nada. Por lo tanto, eu creo que estas liñas que está facendo de acusacións que entran dentro dese pánico político de cara á boa xestión que está realizando o vicepresidente, que está crecendo. Porque, oye, falamos dos museos. Quen tivo 8 anos aquí para realizar un proxecto básico de execución, para solicitar permisos a patrimonio, para solicitar licencias, e non fixo absolutamente nada, estivo 8 anos, pois claro, agora mete presa. E ollo que, neste sentido, eu teño que dar benvida a esa presa que, con respecto aos edificios centrais do museo, nos están a pedir, porque nadie máis que nós temos a vontade de reabrir os edificios centrais. Pero eu xa digo, agradezco esas palabras de Mosquera, pero tamén lles digo que les van ter a oportunidade de demostrar as prisas, porque no momento en que completemos a documentación e teñamos solicitude de licencias ao Concello, a ver tamén como son as prisas, porque últimamente esas solicitudes de proxectos e de licencias van como van. Muchas gracias, chicos.